O espectáculo The Grinch, el musical, chega a Ribeira o 28 de decembro, contará con 2 pases e as entradas están xa á venda. A cultura protagonizará un Nadal máis a programación en Ribeira e un dos centros neurálxicos será o novo auditorio municipal. Un novo espectáculo engádese á oferta cultural xa que chega ao municipio The Grinch, el musical. Que ven a recalar no auditorio municipal da man de unha empresa local como é Espectáculos a Cantaruxa. Será o día 28 de decembro en 2 pases, ás 5 da tarde ás 7:30. A partir do venres 21 se podrán adquirir as entradas ben en la taquilla, a través de online, ou na oficina de atención ao cidadano en horario de 9 a 2 da tarde. Queremos encher de contido toda a programación de Nadal. Este será un dos espectáculos que o protagonicen, xa que se irán anunciando máis que conformarán a programación de Nadal. O espectáculo en concreto son 16 euros en patio e 12 na zona inclusiva e de fácil accesibilidade e visibilidade. E tamén se suman a este prezo os gastos de xestión. O Grinch levará hasta o vosso auditorio unha historia recoñecida polo público. O que penso que o espectáculo do Grinch conoce todo o mundo, que é ese home verde que odia a Navidad. Un pouco para os que lle gusta a Navidad, o Nadal, perdón, como que non lle gusta, pois vai a ter un espectáculo tamén. O primeiro pase deste espectáculo desenvolverase ás 5 da tarde e o segundo a partir das 7:30.